Máis de 40 anos despois do fin da ditadura franquista, aínda convivimos con simboloxía que exalta os seus valores. Hoxe quero falarvos dunha moción que levamos ao pleno de xullo sobre memoria histórica e a lamentable decisión do goberno de votar en contra. A sociedade galega ten a obriga de recoñecer oficialmente as vítimas do franquismo e facer xustiza pola dura represión que sufriron. Estamos a falar de execucións, torturas, exilios, confiscacións, cousas terribles. A Lei de Memoria Democrática establece que as administracións públicas deben retirar todos os elementos contrarios á memoria democrática, como símbolos ou homenaxes a persoas vinculadas coa dictadura. A nosa comunidade autónoma, gobernada polo Partido Popular dende hai máis de 15 anos, non aprobou ningunha legislación que repare e recoñeza as vítimas da dictadura. Isto é inadmisible. Entristece que o goberno municipal votara en contra desta moción, amosando unha falta de compromiso coa Lei de Memoria Democrática e, sobre todo, coas vítimas da dictadura. Non podemos permitir que a nosa historia sexa esquecida ou distorsionada.